Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Benvidos e benvidas a Un café en Ames. Xuntos imos descubrir e poñer en valor o mundo cercano que nos rodea e dirixir a nosa mirada ás persoas, historias e patrimonio do lugar onde vivimos, o concello de Ames. Son Seu Bermúdez, produtora de podcast Coach, fundadora do Clube Secreto para Emprendedoras e veciña do Milladoiro. Benvidos á Radio Cidade de Ames no 107.2 da FM. Se coñeces unha historia, asociación, institución, un anaco de patrimonio esquecido ou unha persoa lonxeva a que che gustaría escoitar nun café con Ames, envíame un correo electrónico a toctoc@seubermudez.com.